e grazas pola vosa participación. Grazas ao Ateneo Ferrolán pola súa hospitalidade e, por suposto, a Antón Losada pola súa generosidade, disponibilidade para este acto. Dende a Asociación Cultural Foucault-Bullán queremos amosar a nosa gratitud a todas as persoas que poñen os medios materiais ou as súas voces rigorosamente analíticas e progresistas de xeito desinteresado para elevar o nivel do programa de actividades que vimos desenrolando como asociación ao longo do ano. Afirmou Walter Benjamin que a violencia crea dereito e certamente a nivel global isto é unha realidade contrastada. Vivimos tempos de grande desacougo, de deriva autoritaria, de grave descrédito do pensamento utópico nun mundo en retroceso no que as grandes decisións non son políticas, senón que veñen dadas polo que eufemísticamente chamamos mercados e que, por certo, aproveitan para cargar sobre nós a corresponsabilidade das maiores injustizas e arbitrariedades que cometen. Neste contexto, afírmase por un pensamento reaccionario, desacomplexado, sen datos certos onde sustentalo, que en España as cousas non poden estar peor o tempo que vende, orden como alternativa aos grandes acontecimentos, e sementa desilusión e desconcerto colectivo dende redes sociais e de boa parte dos medios convencionais, prensa, radio e televisión. Hai tempo colonizados pola voz verdade en a estela da derivada autoritaria global. Esta desinformación, este empobrecemento inducido na conversación e o discurso público conduce inexorablemente, estámoslo vendo, a polarización e, consecuentemente, o autoritarismo. A conferencia coloquio que nos convoca esta tarde leva por título «Non está a cousa tan mal como din», título que nos propone Antón Losada. Esto fue el 6 de mayo, a ver ahora, e que encerra unha mensaxe esperanzada e promisoria fronte ao desconcerto que apuntábamos e o aparentemente desolador panorama amosado dende boa parte do andamiaxe político informativo. A apariencia sobre a que Antón desenrola a súa ollada crítica de experto politólogo para chegarse á realidade e cuestionar os mitos centrais deste discurso. Esta ocasión propicia para prestar atención a súa reflexión e apoiarnos nelas para configurar o noso propio criterio. Antón Losada, como xornalista, é ben coñecido pola súa presencia habitual dende hai anos nos medios radiofónicos, dirección de Radio Voz Madrid ou Cadena Ser, e televisidos, privados e públicos como a TVG e TVE, nos que disecciona os acontecementos políticos de xeito claro, cuña analítica didáctica e dotada sempre de certa retranca. É tamén doutor en Dereito por la Universidade de Santiago de Compostela e profesor titular de Ciencia e Política da mesma universidade dende o año 1998. Como escritor ten publicado, entre outros traballos, Piratas de lo Público e Los ricos vamos ganando, coa editorial Deusto. Con Roca Editorial de Libros publicó Código Mariano e Constitución, La Reforma Inevitable, Monarquía, Plurinacionalidad e outros escollos. Bueno, Antón, boa tarde. Boas, como dices tú. ¿Qué nos puedes decir desde el 6 de mayo que nos diste este título de que no todo está tan mal, a día de hoy, con todo lo que ha pasado, con toda esta convulsa, la denuncia hacia Zapatero, todo este movimiento que hay, en Cadena Ser, el irse Ángel Barceló y algún otro que está por caer? ¿Qué opinas ahora? ¿Nos puedes decir lo mismo? Bueno, buenas tardes. Antes de nada, muchas gracias por estar aquí con este calor. Eu, sinceramente, non teria habido escoitarme con este calor, pero ustedes verán.
Viña precisamente no coche, ahora viña de Santiago e viña pensando si, bueno, moitas gracias á asociación por convidarme, e viña pensando si non me prestaba a cambiar o título da conferencia, ¿no? Porque, bueno, efectivamente, isto se puxo 6 de maio e ao mellor hai que cambiar a conferencia, pois efectivamente a cosa estaba tan mal como parecía. Pero non o vou cambiar porque sinceramente non o penso, ¿no? E non o penso porque eu creo que unha das cousas que nos está pasando nos últimos 2-3 anos é que hai un discurso que se vai... A ver, acércalo, acércalo. Unha das cousas que nos está... Eu máis non podo borrar, Unha das cousas que nos está pasando é que dende fai 2 ou 3 anos se ten instalado un discurso que pretende convencernos de que todo o que nos vai a pasar é inevitable, de que antes se vivía moito mellor e estábamos todos moito mellor, de que antes éramos todos moi amigos e España era un país onde todo era consenso, paz e armonía, e que non hai remedio para todo o futuro que nos ven por riba, ¿no? Entón, xa fai tempo, sempre que me invitan a unha destas charlas ou un destes coloquios, bueno, vou intentar facer un pouco de pedagogía e intentar contrarrestar este discurso, ¿no? Eu non penso que estemos moito peor do que estuvemos, do que estábamos, non sei, no 2011. De feito, no 2011 éramos todos bastante máis pobres que agora. Concretamente, un 24% da nosa renta tiñamos perdido. E tampouco penso que estemos especialmente moito peor que estábamos no ano 2002-2004, cando, non se acordan, todos éramos ricos. Tíamos unha hipoteca e pensábamos todos que éramos Elon Musk e que éramos todos multimillonarios. Entón, daquela, pedir un préstamo para conseguir unha vivenda era un 7 ou 8% de interés. E consumía o 70% da renta media dunha familia media española durante 8 anos. Facerse con unha vivenda. Nin penso que estemos especialmente peor que o ano 90, os anos 90, os anos 80, 90, cando meus pais nos mudamos dende xoven na Mariña de Lugo e deixei e empecé a ter a maravillosa experiencia de parar na estación de autobuses aí na Plaza de España aos pés do cabalo do como se chamaba aquel señor, hombre? Esperar ali unha hora. Nunca entendí moi ben por qué. Había que esperar en Ferrol 40 minutos e despois se podía seguir camiño ou a Viveiro ou a Coruña, ¿no? Daquela pedir un préstamo era un 14% de interés. De feito, se me preguntan, hoxe nunca foi tan barato conseguir un crédito para unha vivenda. Nunca houve que pagar tan poucos intereses como agora. E estamos a punto de recuperar os niveis de renta que tiñamos no 2008. Imagínese a renta que perdimos durante a gran recesión. O salario, bueno, se queren falamos do salario mínimo interprofesional, de como estaba fai 10 anos, ou como estaba fai 20 anos, ou como estaba fai 30 anos. Ou cando se fala dos servicios públicos, non? Se dice que agora a sanidade está fatal, non, fai 40 anos e que estaba ben, carallo. Estaba cojonuda a sanidade fai 40 anos, ou fai 30, cando non había. Quero decir que considero que vivimos nun mundo perfecto, nun mundo ideal e nun país maravilloso, non. Pero penso que tamén a veces perdemos un pouco a perspectiva e olvidamos de onde vimos e o que era este país fai 40 anos ou fai 50 anos. E ás veces compre recordar que, por exemplo, en España a sanidade é un dereito universal dende o ano 1984, cando se aprobou a primeira lei xeral de sanidade. O que nestes 40 anos multiplicamos a nosa renta por 3. Iso quere dicir que as cousas están ben? Non.
pero non están tan mal. E, por exemplo, se enfocamos a parte económica, con respecto a, por exemplo, fai 10 anos temos unha gran ventaxa. Hoxe non estamos obligados a deflacionar a nosa renda e os nosos salarios case unha cuarta parte para intentar sair da gran recesión, como tuvemos e nos vimos todos forzados a facer. Hoxe o debate é, por fin, que non basta con que suban nominalmente os salarios, como levan subindo nos últimos 30 anos. Agora a xente pide que suban tamén en termos reais. Por qué? Porque en España os salarios subiron únicamente en termos reais na década dos 80. Que cando realmente é un gran salto salarial en España, cando duplicamos a renta disponible. Despois son crecementos basicamente nominais e con porcentaxes de crecemento real moito máis baixo. Fai 10 anos a desigualdade aumentou en España casi 22 puntos. Hoxe reduxose en 24 puntos. Sigue habendo moita desigualdade en España? Sí, moitísima. Mesmo ten aumentado a desigualdade patrimonial. Nos últimos 40 anos nunca houve tanta concentración de riqueza no 1% da poboación. Na época de Franco non sabemos porque, como non había cifras, e o país xa sabíamos todos de quen era, pois tampouco nos preguntábamos todos para medirlo, ¿no? Pero en termos salariais a desigualdade, que sigue sendo enorme, se ten reducido. Entón, a situación económica con respecto a, por exemplo, fai unha década, temos unha enorme ventaxa. Non estamos nunha recesión, a economía está medrando, o emprego está medrando, volvemos a niveis de emprego previos á gran recesión, os salarios están empezando a medrar en termos reais, temos un elemento que descompensa todo, que efectivamente que é a vivenda, pero sempre tuvemos, a vivenda sempre descompensou todo en España. É dicir, que a veces os jóvenes tienen problemas para acceder á vivenda, sempre, e nos anos 2000, cando falábamos dos millennials, e cando un era millennial e era imposible conseguir unha vivenda, e xa lles digo, nos anos 80, nos anos 90, que estaban as hipotecas a un 14, a un 15, a un 16, os que teñen xa unha edad como a min, acordaránse a Ana Botella, toda a pinturera en televisión española, presumindo do gran éxito de ter baixado os tipos de interés das hipotecas de los españoles a un 14,5%. E iso fora naquele momento un exitazo. Por qué? Porque viñamos dun 19, dun 20, dun 21% de interés. Entón, a primeira cuestión é, temos problemas, sí, temos un enorme problema que se chama a distribución da riqueza. Pero tuvemos sempre. Sempre. Agora está un pouquiño máis distribuída. E, sobre todo, a xente que está nos escalóns máis baixos de acceso á renda ten progresado sustancialmente. Sigue habendo moita xente fora do sistema, nos límites da pobreza, sí, menos que fai 10 anos, e menos que fai 20 anos, e menos que fai 30 anos. E, bueno, xa na economía, se lle preguntan aos bancos lle dirán que as cousas van estupendamente. É dicir, nunca se ganou tantos cartos como se ganou en España nos últimos 5 anos. Collan calquer gran empresa. Beneficios históricos. Repsol, facéndose de ouro. Os bancos, cada ano anuncian beneficios máis históricos cos do ano anterior. Cal é o problema que temos? O problema é distribuir eso. Pero nunca fomos tan ricos como somos agora. Temos que aprender a distribuirlo. E temos que dotarnos das ferramentas para distribuir mellor esa riqueza. A boa noticia é que esas ferramentas existen. Non hai que inventar nada. Se chaman impostos. Para min, é unha grande ventaxa. Temos un problema moi grave ca vivenda? Sí, pero insisto, sempre o tuvemos. A grande ventaxa agora é que probablemente o estamos afrontando por primeira vez. En serio. E se está falando por primeira vez en serio, dende fai 30 anos, de que o mellor temos que empezar a construir vivenda pública outra vez. Porque o sono de que fora éramos todos ricos, pois acabou como acabou. Entón, eso para mí xa é unha grande ventaxa competitiva con respecto a fai 10 anos. Fai 10 anos tiñamos que repartir pobreza, miseria, recortes, paro, axustes, recortes nos servicios. Hoxe o noso problema é que gastamos máis en sanidade, pero funciona peor. Bueno, eu casi prefiro o segundo problema que o primeiro.
O sea, se me preguntan entre escoller recortar 5.000 millóns en sanidade ou gastar 5.000 millóns en sanidade, pero gastarlos millor, me parece o mellor problema o segundo. E outro tanto en termos de educación. Entre os recortes que fixemos fai 10 anos, casi 7.500 millóns de euros nas políticas educativas, e o que temos agora, que xa recuperamos o investimento previo á gran recesión, para que os resultados parece que se teñen estancado, o meu prefiro o segundo problema. Que, bueno, estou gastando máis, pero necesito aprender a gastalo mellor. E entre ter unha cifra de paro dun 25, dun 26 ou dun 27%, e ter o que temos agora, pois eu casi prefiro enfrentarme a este segundo problema. Entón, esa é unha primeira idea que me gustaría deixar. A segunda idea que me gustaría decir, para seguir justificando o meu argumento, é que, eu non sei se se acordan, pero fai 6 meses aquí estábamos a punto de sucumbir todos diante dunha ola de extrema dereita que nos iba a levar a todos por diante. Non sei se se acordan. Collías os periódicos todos os días e todos os jóvenes españoles eran de extrema derecha, non se sabe moi ben por que razón, de repente todos os jóvenes españoles eran todos de extrema derecha e estaban enamorados de Santiago Abascal, ese señor tan inteligente, tan alto e tan guapo e tan aposta. E era imparable, pero era imparable a nivel mundial. Era completamente imparable. Estas cosas que se dicen sempre nas tertulias, ¿no? Hai unha ola, que dices tú, joder, pero onde ven a ola? ¿No? Hai unha ola de extrema derecha que está barriendo el mundo. Bueno, sí. Pero a ola parece que se foi perdendo algo de forza. Foi perdendo algo de forza fora e foi perdendo algo de forza dentro. Fora, bueno, Trump, a ver quen lle chistaba a Trump. Bueno, hoxe Trump ten uns cantos problemas que ten que resolver. Fai uns meses, en Hungría, Vítor Orbán iba a arrasar. Bueno, Vítor Orbán xa non está. E moitas cousas que a Unión Europea non podía facer para avanzar nun proceso de unificación europea máis amplio en termos militares ou en termos de política exterior, bueno, pois están rolando. Bueno, en Italia, Meloni iba a arrasar. Pois convocou un referendo para acabar o poder xudicial e perdeu, chico. E aquí, o Partido Popular fixo ese tour de España electoral e vimos como, pouco a pouco, se iba desinflando Vox, ¿no? E se iba desinflando a extrema dereita. Te recordo que o Partido Popular convocou esas eleccións, esas 4 eleccións, para demostrarnos a todos que era inexorable o cambio de goberno. Empezaron en decembro e gobernaban en 4 comunidades autónomas, en solitario, e nunha con maioría absoluta. Hoxe, gobernan en 2 en coalición con Vox. En Castilla e León, non se sabe, e en Andalucía xa non teñen a maioría absoluta. Bueno, oye, como balance, se eu fora do PP, que non o son, non estaría especialmente contento. Pero que si está claro que, bueno, parece que la ola, ¿no?, se quedou así en ondiña. E a mí me parece ben. Dicir, eu, contrariamente o que opinan moitos dos meus compañeros, esta cosa que se escoita en tantas tertulias, hai moita gente de extrema derecha. E logo, que pensabas, que non había? E como mellor levábamos 30 anos nunha ilusión, pensando que en España non había como era esta cosa que dicían nas tertulias? Es que nos vacunó el franquismo contra la extrema derecha, nos vacunó de carallo el franquismo contra la extrema derecha. Entón, para mí, eu sinceramente prefiro saber que hai. Para mí que haxa un partido de extrema derecha en España me parece un signo de normalidade, de que xa somos unha sociedade europea homologable e que temos xente de extrema dereita, sí. Eu prefiro saber canta é. E prefiro saber que dicen, e que piden, e que prometen, e como se organizan. E non vivir instalado nunha ilusión naquela. Aquí todos somos de centro. Están os de centro e os de extremo centro. Pois non somos de centro, non. Non, somos unha sociedade
do primeiro mundo, unha sociedade europea, e temos visións moi diferentes entre nós de como queremos que sea o futuro. E eu prefiro que eso se exteriorice, se verbalice e se poda medir nunhas eleccións. E a mí, sinceramente, non me parece... E máis, eu prefiro a situación actual, porque xa sabemos o que hai. E, entre outras cosas, eso nos permite tamén dibuixar que a elección que vamos a ter cando se convoquen as eleccións, non? Podes escoller entre un goberno do PSOE apoiado por os partidos a esquerda do PSOE e os nacionalistas, e podes escoller entre unha coalición onde Vox marca el camino, la extrema derecha marca el camino e el PP gobierna. Bueno, pues eu prefiro eso, saber o que hai e poder visualizalo e poder cuantificalo. Por qué? Porque eu sempre, e supoño que moitos que están aquí tamén, é que eu veía a extrema derecha todos os días pola calle, non sei vostedes, pero eu creo que non morreu con Franco. Outra cosa é que estuvera fora do sistema. Outra cosa é que non tuvera unha organización política que lle transmitira a sensación de que podían ganar unhas eleccións. Outra cosa é que o Partido Popular, especialmente Fraga, tuvera a capacidade de absorbelos e de integralos dentro do Partido Popular. Pero sigue habendo unha extrema dereita. E nestos tempos de maiorías divididas, nestos tempos onde conseguiron a maioría absoluta, complicado, pois eu casi prefiro este escenario donde hai división na esquerda, sí, pero tamén hai na dereita, que o escenario que tiñamos fai 10 anos, donde había unha enorme división na esquerda e na dereita só había un partido que era o Partido Popular que ocupaba, a mellor se nos acordan, pero Mariano Rajoy ganou as eleccións con 11 millóns de votos e que a maioría absoluta máis alta na nosa historia despois da de Felipe González no 82 e 202 diputados. Por que era un gran líder? Porque era super carismático e super divertido? Porque tiña un programa de goberno que era repanocha? Porque na dereita só había un partido que se chamaba Partido Popular. E era, votabas PP ou te quedabas na casa. Bueno, agora a cosa está máis equilibrada. É dicir, hai que conseguir unha coalición na esquerda, pero tamén hai que conseguir unha coalición na dereita. E como persona que ten unha orientación nacionalista e progresista, eu prefiro competir neste terreno onde a cosa está moito máis nivelada e non competir contra un gran partido de dereitas onde está integrado todo, dentro do centro dereita a extrema dereita. E que lle basta con que 1 millón ou 1 millón e pico de progresistas non vayan a votar para conseguir a maioría absoluta máis potente da historia. Porque iso foi o que pasou. O sea, a Rajoy foron a votar os que lle votaran 4 anos antes e 2,5 millóns de votantes do PSOE se quedaron na casa e non foron votar a Alfredo Pérez Rubalcaba. Foi así de sencillo. Bueno, agora eso, afortunadamente, xa non vai poder pasar. Entón, en termos de estructura política, en termos de competencia política, eu creo que, dende a perspectiva da esquerda, estamos mellor agora do que estábamos fai 10 anos. E a dereita o ten un pouco máis complicado. E a min, eu non lle desexo mal a ninguén, nin a dereita, nin a extrema dereita, pero prefiro que estén así. Dende a perspectiva de alguén que non quere ter un goberno de dereitas e de extrema dereita. E dende a perspectiva de alguén de que xa está un pouco aburrido, de que, porque eu, dende que teño uso de razón, me goberno o Partido Popular aquí. Entón xa está un pouco... Xa o teño moi visto isto, non? Os gobernos do Partido Popular. Entón, en termos políticos, iso quere decir que vivimos, temos o mellor sistema político do mundo, os partidos... Non. Quere decir que en termos de competencia e de estrutura electoral, eu prefiro o que temos agora. Por qué? Porque representa mellor o país que temos. E este é o país que temos. É dicir, hai entre un 15 e un 20% da población que isto da democracia non é para ellos. E que isto do estado del bienestar non é para ellos. E que isto de los servicios públicos non é para ellos. E que isto de las autonomías tampouco é para ellos. E si lo pueden cargar, se lo van a cargar. Bueno, pues eu preciso saberlo. E además quero que o verbalicen e quero que me expliquen. Que non vivir na ilusión. No, aquí todos queremos sanidade pública. No. Aquí todos queremos educación pública. Pos fillos dos outros e po meu non. Aquí todos queremos que vengan inmigrantes porque son unha gran riqueza e tal, non sei que. Xa, bueno, pero sin seguro, Que veñan a traballar, pero sin seguro, E sin protestar.
E se aceptan estar internas na casa pola comida, pois mellor. Eso sí, esa migración sí, a outra non. Entón, en termos políticos, eu non creo que estemos moito peor, de feito creo que estamos mellor do que estábamos fai 10 anos, en termos de estructura e en termos de competición política, non? E o terceiro elemento que me quero referir é o asunto este da polarización. Eu, de verdad, cando escoito a tanta xente preocupada pola... Normalmente a xente que se preocupa moito pola polarización é xente que se pasa o puto día polarizando a todo Cristo. Entón, os comunicadores máis agresivos son os que máis preocupados están pola polarización. E os políticos máis agresivos son os que máis preocupados están pola polarización. Miguel Tellado, queda aquí, súper preocupado pola polarización. Entón, a mí iso me tranquiliza. Entendes? Porque sei que se Miguel Tellado está preocupado por algo é que eso non é importante. E que as cousas importantes son outras. Entón, eu, sinceramente, non... A min, non creo que estemos nun momento moi diferente o que se viveu nos últimos anos de Felipe González, que supoño que aquí hai algún que se acordará daquela época, as cousas que se decían e as cousas que se facían. Non creo que estemos nunha época especialmente diferente aos anos de Zapatero, as cousas que se decían e as cousas que se facían, ou incluso a segunda legislatura de Aznar. Cal é a diferencia? Bueno, que antes os sistemas de comunicación estaban moito máis limitados e moito máis controlados. É dicir, había radios, había televisión, había periódicos, e xa está. E non había o que temos agora, efectivamente, as redes sociais. Non había esta reproducción permanente e pública desa crispación que antes estaba nos medios de comunicación tradicionales, ¿no? Pero eso é simplemente que nos pasa un pouco como a extrema dereita. Bueno, os medios, as redes sociales nos expoñen tal e como somos. Efectivamente, somos un país... Nos construímos toda a transición sobre o mito de que éramos un país de grandes consensos. E non. Non. Non somos un país de grandes consensos. Por iso tuvemos 4 guerras carlistas e unha guerra civil, porque non somos un país de consensos. España non é un estado de consenso, ni é un estado especialmente acostumbrado a consensuar nada, sino que estamos máis acostumbrados a impoñer cosas que a consensuar. A Constitución do 78 seguramente é o primeiro intento de institucionalizar algo que non nos sale, que é debatir, deliberar, discutir, pero ao final asumir que hai que chegar a algún tipo de acordo. E agora, as redes sociales o único que fan é visibilizar moito máis isto. E que vexamos moito máis descarnado o que antes estaba moito máis controlado nos medios de comunicación tradicionales, ¿no? E, entre outras cosas, os medios de comunicación tradicionales, bueno, perderon o control que tiñan para articular o debate público na medida en que, bueno, antes ou tiñas un periódico, ou tiñas unha radio, ou tiñas unha televisión. Ahora, con ter un teléfono e un pouco de cara dura para colarte nos trenes, como Vito Quiles, pois, oye, te acabas convertindo ti por ti mismo nun medio de comunicación. Eso é bo, é malo? É diferente. Temos que afacernos a esta nova realidade, ¿no? É como o asunto das fake news. Que fake news somos sempre. Noticias falsas, rumores, sempre. Cal é a diferencia? Bueno, que agora, como os medios de comunicación convencionales perderon boa parte da súa credibilidade e a xente se fía máis do que lle din nun grupo que ten cos cuñados en WhatsApp que do que escoita na radio, bueno, pois teñen máis recorrido, nos enteramos máis, se fan moito máis visibles, pode que incluso teña máis impacto, pero eso non é ni necesariamente bo ni necesariamente malo, simplemente diferente. Ahora mesmo o ciclo das noticias é de outra maneira,
o debate público se ten articulado de outra maneira, funciona de outra maneira, e temos que acostumbrarnos a que hai dúas realidades, non? A realidade analóxica de toda a vida, que é unha realidade moito máis pausada e moito máis tranquila, excepto en Madrid, que é o auténtico feito diferencial que hai en España. Pero eu supoño que aquí en Ferrol, igual que na Coruña ou en Lugo ou en Santiago, pues, bueno, máis ou menos nos vamos levando, ¿no? E a realidade digital, que efectivamente parece que estamos a punto de estrangularnos todos uns aos outros, ¿no? Eso ten esa desventaxa que efectivamente amplifica este tipo de situacións, pero convénzase, a polarización nunca é unha causa, é un síntoma de outra cousa. A polarización é como ter fiebre. A fiebre non é unha enfermedade, é un síntoma dunha enfermedade. Pois a polarización é un síntoma de outra cousa. E é o resultado dunha cultura política onde sempre primamos o resultado, iso que dixo, pues casi me dá medo citalo, non vai ser que entre a Audiencia Nacional. Como decía Zapatero, os votos, en democracia os votos se cuentan, sí, home, sí, pero tamén hai que razonar un pouco antes de votar. O sea, a democracia ten dúas dimensións, a decisiva, a de tomar decisións, a de votar, e a deliberativa. A democracia é deliberación, é debate, é intercambio de ideas, intercambio de proxectos e acabar compromisos que efectivamente sexan ratificados a través de votacións. Entón, o que temos é un problema diferente. Temos un problema de que temos un diseño institucional que chega hasta onde chega e que bastante deu xa de sí e que se construeu nun mundo que xa non existe, que é o mundo do 78. Pero que agora estamos no 2026. E España, o Estado español, non se parece en nada ao que era o Estado español no ano 78. Hoxe temos unha estrutura moito máis descentralizada, temos un Estado autonómico, temos un nivel de riqueza e de acceso aos servicios públicos que ni soñábamos ter nos anos 70 e temos unha Constitución diseñada para o país que éramos nos anos 70. E agora somos un país completamente diferente, somos un Estado completamente diferente. E o que necesitamos é abordar unha serie de reformas estructurales que nos permitan, e sobre todo institucionais, que nos permitan adaptar as nosas institucións e o funcionamento das nosas institucións ao país que somos ahora mesmo e a realidade social, económica e política que representamos neste momento. E como o sistema non ten capacidade para dar cabida a moitas desas demandas, como se demostrou sobre todo a partir do 15M, este é o caldo de cultivo perfecto para que as forzas que o que prometen é salirse do sistema, derrumbar o sistema, acabar co sistema, teñan moito máis recorrido e teñan moito máis predicamento. Pero eso non é nin culpa de TikTok, ni de Twitter, ni de WhatsApp, ni de los vídeos tan simpáticos que hace Santiago Abascal. Ten que ver cas necesidade de abordar un cambio, unha reforma constitucional, un rediseño institucional, ten que ver ca necesidade dos partidos políticos por aprender a traballar de outra maneira, a relacionarse de outra maneira cos cidadáns, ten que ver ca capacidade de resposta do sistema de unha maneira moito máis áxil e moito máis rápida, pero, bueno, son problemas que afortunadamente teñen solucións. É dicir, a nosa democracia o que está vivindo é unha crisis de madurez. Fixemos unha democracia con palillos no ano 78 e xa foi aguantando e agora chega o momento de sustituir os palillos por algo máis sólido, máis elaborado e máis potente, ¿no? E nese sentido, por eso digo que as cousas non están tan mal como parece, nin hai nada inexorable no que vai a pasar. Dentro de o tempo que sexa, solo Pedro Sánchez lo sabe, bueno, pues teremos que escoller entre básicamente dúas grandes opcións, cada un de nosotros escollerá que lle pareza millor, pero non hai nada escrito, nin hai nada inexorable. Ni nos diriximos a ningún armagedón final, donde todo vai a caer derrumbado polos cascos dos cabalos dos bárbaros que están nas fronteras de Roma dispostos a entrar. E isto é o que lles quería contar. Tampouco teño moito máis
que contar. Tiña unha cuarta cousa que explicar, xa máis conxuntural, que tiña que ver co resultado das eleccións andaluzas, pero quen se acorda agora das eleccións andaluzas? Cando foron? Cal foi o resultado? Ahora falando en serio, o resultado das eleccións andaluzas marcaba, bueno, sobre todo que se tiveran celebrado as eleccións andaluzas, marcaba un cambio de escenario en términos tácticos e estratégicos. Xa non había máis eleccións hasta as eleccións xerais. Ou, como moitos, se demoran despois, hasta as municipais. Xa non iba a haber máis eleccións. Entonces, o goberno e o goberno de coalición e Sánchez recuperaban un pouco de control sobre a xenda e tiñan un período de tempo, de aquí a cando foron as eleccións xerais, donde o tempo corría ainda que só fora un pouquiño ao seu favor. E agora non. Agora o tempo volve a correr en contra, pola circunstancia que todos conocemos, ¿no? Pero bueno, é un elemento conxuntural. Ahora ven o Papa e, oye, ahora ven o Papa, que aquí nos rimos todos, pero xa verás tú que show. Y Pedro Sánchez, que listo, no se va a separar del Papa en toda la semana. Después viene el Mundial. Che. Después viene el Mundial. Que nos vaya a tener a todos entretidos 45 días. Despois veñen as olas de calor, que xa están empezando. Que entre falar de Zapatero e falar do calor, casi falamos do calor. Mas se lo debo é. Despois ven o verán. Que no verán desconectamos todos, Eu non sei se acordan, pero vostedes acordan como estaba o goberno en xuño do ano pasado? Que iban enfilada un para a cárcel. Primeiro Coldo, despois Ábalos, despois Santos Cerdán, o goberno iba a caer xa, Pedro Sánchez iba pa Chirona xa, porque claro, como non le ibas a ver, joder, me cago en la leche, hombre. ¿Entendes? Si hubiera sido un narcotraficante, pues a lo mejor no se habría enterado, como Núñez Feijóo, pero... Anda. Entonces, tamén se derrumbaba todo daquela. Non estou dicindo que Ábalos e tal, que a situación sexa igual, ni mellor, ni peor, pero é unha situación crítica para o goberno. E que pasou? Nada. Vino o verano, nos fuimos todos de vacaciones, solete, la economía tirou, e despois, bueno, descubrimos que ese país onde toda a xuventude se facía de extrema dereita, pois esa mesma juventude que iba a votar a Vox entusiasmada, pois parou a volta ciclista polo de Gaza. Debían ser os 4 que non van votar a Vox da chavalada, os que pararon o de Gaza, non? E se arrancou, bueno, pois houve un cambio de clima político. Porque a política de agora, e xa remato con isto, e despois se queren descontentar alguna o que queiran, os que xa temos unha certa edad, estamos afeitos a unha maneira de facer política donde as noticias duraban semanas e os asuntos políticos duraban meses, pero é que iso xa morreu. Ahora hai noticias que duran 10 minutos, que protagonizan os programas de televisión e de radio ás 10 da mañá e ás 6 da tarde xa non se acorda ninguén delas. O sea, luns pola mañá, despois das eleccións, estábamos todos falando de Moreno Bonilla, con o buen chico que parecía e tal, e ahora va a tener que pactar con Vox e tal, ai mira, tal, non sei que e tal. Nada. E o martes a tomar por saco. Xa non se acorda ninguén. Entonces, o que antes, digamos, se instalaba no debate público e na conversación pública durante semanas e durante meses, agora sin acontecimentos internacionais e nacionais, o mundo está cambiando tanto e a tal velocidade que as noticias duran 24 horas, si duran 24 horas, e os escándalos duran 12 horas, si é que duran 12 horas. Entón, todo o que agora nos parece que xa está feito,
eu lle garantizo, ou polo menos esa é a miña intuición, que nin está feito e ainda veremos dar moitas voltas daqui a cando Pedro Sánchez, na súa inmensa sabiduría, decida convocar as eleccións. Nada máis e moitas gracias. Bueno, tenemos un tiempito bastante largo, importante, para que podamos hacer un debate. Sí les pido, por favor, que vayan directamente a la pregunta, que no se alarguen haciendo conclusiones o sus perspectivas sobre el tema, sino que pregunten directamente, que va a ser mucho más enriquecedor. Así que quien quiera, levante la mano. Bueno, ya tenemos a... Buenas tardes, doctor. Hola. Mira, cal é a diferencia túa entre seres un partido, cando se sabe un partido de esquerdas, de dereitas, de extrema esquerda ou de extrema dereita? Como? Cal é? No entendí nada. A túa información, ti pensas, cando se pode definir cando un partido é de esquerdas, de extrema esquerda, de dereitas ou de extrema esquerda, ou de extrema dereita? Bueno, a ver, non me quero... No, pero a lo mellor se estou facendo a pregunta con mala intención. Así. E ao mellor eu lle contesto ca mesma mala intención. Claro. Contra o vicio de pedir está a virtude de non va. Entonces, bueno, hai unha serie de parámetros que se aplican normalmente para discriminar entre posicións ideolóxicas, ¿no? Podemos coller as que queramos. Eu normalmente creo que hai, no caso de España, do Estado español e da política española, hai 4 variables que son determinantes para ubicar os diferentes partidos, ¿no? A primeira é a visión que teñen eso que chamamos el problema territorial. Si se ten unha visión máis centralista ou menos centralista do Estado, máis autonomista, menos autonomista, podemos ir graduando entre os partidos de extrema dereita que teñen unha visión extremadamente centralista, jerárquica do Estado, unha visión máis regionalista, autonomista que recorre os partidos de centro-dereita, de centro, unha visión máis federalista que poderá presentar o Partido Socialista, e depois a esquerda do Partido Socialista, partidos máis federalistas aínda e partidos que abrazan a tese do Estado plurinacional, as diferencias de que España é un Estado plurinacional, etc. Esa, por exemplo, é unha maneira de distribuílos, eu creo que bastante obxectiva e bastante coherente, e que, además, cando yo contas, a xente que milita en cada un dos partidos che dá razón, efectivamente, esa visión que eu teño do Estado, ¿no? Eu creo que o segundo elemento que me parece relevante é a posición que teñen frente ao modelo de Estado. E non me refiro tanto ao modelo territorial, sino ao modelo de Estado como proveedor e prestador de servicios. E aí collo a referente que é o Estado de Bienestar. Entón, canto máis se acercan, se achegan a un modelo de Estado de Bienestar keynesiano, provisión universal, tradicionalmente se ubican partidos á esquerda, e na medida en que te vas acercando desa fórmula, e vas hacia fórmulas de colaboración público-privada, libre elección, ou incluso eliminación ou reducción dos servicios públicos e dos servicios puramente asistenciais ou complementarios do aseguramento privado que cada un de nós poda financiar ca súa trayectoria profesional e co seu patrimonio, tamén unha maneira tamén de distribuílos de dereita a esquerda. E depois eu creo que hai un terceiro elemento que para mí tamén é definitivo, que é as posicións deso que podemos chamar os dereitos de cuarta xeración, os dereitos civiles de cuarta xeración, non? O modelo de matrimonio, o modelo de familia, os dereitos das persoas que teñen identidades sexuais diferentes as binarias, etc. Non? E poderíamos seguir así, pero é distinguible. Entón, conclusión, o PP de extrema dereita, non? No, eu nunca dixen eso. No, pero digo, Bueno. Por la definición que ti faz, o PP o podemos poñer na extrema No, eu creo que o PP é un partido de dereitas. de dereita. Sí, é un partido, no, de extrema dereita temos un partido que se chama Vox. Por exemplo, eu non penso que o Partido Popular sexa un partido de dereita, de extrema dereita, perdón, simplemente pola visión que ten do Estado.
dicir, esa posición regionalista, autonomista, é propia dun partido conservador e é homologable a posición que pode ter pois, a democracia cristiana Perdón? Na teoría está moi ben, pero non coincido contigo. Bueno, vamos a Pero eso otra xa- persona que Usted quiera... ubique onde quera, eu lle dou a escala e cada un que ubique onde queira. A ver, sí, tú. Hola. Yo quería preguntarle, ¿hasta qué punto ha podido influir esa disolución que ha tenido el movimiento del 15M en el crecimiento en la extrema derecha y en la aparición de ese movimiento juvenil quizá como respuesta? Bueno, 15M non se disolveu. No. Se converteu nun partido político e despois se fragmentou en varias organizacións políticas, non? E moita xente que estaba nas plazas hoxe ten 10 anos máis. E agora tienen outras preocupaciones en la vida e outras responsabilidades, non? Entón, eu creo que aí hai unha parte que era inevitable que pasara así, do momento que pasas do movimento de protesta, te vas organizando, van aparecendo partidos políticos que representan ese momento de protesta, bueno, pois a cousa se vai institucionalizando de alguma maneira e o que era activismo pasa a convertirse en participación no sistema político, votar, etcétera, etcétera, etcétera. E pois hai outra parte que simplemente é el paso del tempo, o que decía meu tío cura, don Jesús, Toñito, que aos 20 anos non é comunista, non ten corazón, pero que aos 40 non é dereitas, non ten cabeza. Que é curioso que dixera él, porque era a persona menos de dereitas que eu conocí na miña vida, pero bueno. Pero a xente, digamos, tamén se desengancha, entra, digamos, no ciclo da vida, non? E pois eu creo que o que si recolleu, o que si lles deixou esa institucionalización e a bandeira da indignación a extrema dereita, non? Pero esta cosa, no, os indignados que antes estaban no 15M ahora están en Vox, dices tú. Unha parte seguro que sí. Por que? Porque a xente a súa visión na vida é estar encabronada sempre. É dicir, eu dou clase de estrategia e comunicación no goberno e sempre lle digo ao mesmo aos meus alumnos cando empezamos a clase, mira, unha vez que chegas ao goberno, o 15% dos que te votaron van deixar de votarte simplemente porque eres goberno. E eles non votan, sobre todo na esquerda. Nós non votamos goberno, joder, nós votamos oposición. Nós eso non... Entonces, hai unha parte moi significativa desa indignación que efectivamente pode que este recoller neste momento por vos. Eu teño as miñas dúbidas ao respecto. Eu sempre que sale alguén na televisión, que salen continuando, yo antes votaba a Podemos e agora vou votar a vos. E dices tú, seguro? Pues yo he votado toda mi vida al PSOE, pero ahora voy a votar a vos. Dices tú, seguro, toda tu vida, ¿sí? Seguro. Entonces, y después no tenemos que analizar os elementos que indignan. É dicir, o 15M a indignación era polos recortes, pola sensación de que se estaba socializando o sufrimento, pola sensación de que estábamos pagando unha factura que non tiñamos xerado nós, polo problema da vivenda, que xa estaba daquela, como estaba 10 anos antes, non sei que. Ahora, los indignaditos que votan a vos non votan por eso, votan porque, ay, ojo, esto de las tías ha ido demasiado lejos. O esto de los migrantes, joder. ¿No? Entonces, sinceramente, ten que algún vaso comunicante hai, seguro. Pero creo que ten que ver máis co que comentábamos antes, ¿no? Ao final da charla. É dicir, a mí iso me parece un síntoma, a aparición do 15M e a aparición despois de vos, me parece un síntoma do que lles comentaba ao final da charla, que é a incapacidade do sistema para reformarse a sí mismo. E para darse conta de que o que nos valía no ano 78, nos valeu no 82, e no 86, e no 92, ahora xa non vale. Ahora xa non vale. É que incluso físicamente votamos de outra maneira. O feito de votar xa non é como era antes. Recordo, eu xa teño unha edad, penso este aspecto juvenil, pero eu ainda recordo a José María Íñigo, non? Algún se acordará, a noite das primeiras eleccións, aquel directísimo, aqueles sí que eran programas de televisión, non toda esta trancallada que hai agora. Entonces, se o sistema de partidos e as administracións públicas e as institucións non son capaces
de integrar eso, de darlle un vehículo, de darlle un cauce e tal, bueno, pues eso, desborda. E eu creo que no 15M desbordou como unha gran consecuencia da gran recesión e da socialización do sufrimento, e no caso de Vox, eu creo que hai que buscar un mix aí, non? É dicir, nos guste ou non, temos criado unha xeración de españoles, non vou decir galegos, españoles, que creen que yo por ser español tengo derecho a tener un sueldo, a tener un trabajo. Ser español es un oficio e non me lo están pagando bien. É que así, non é máis que escoitalo falar. Pero tú, pues, sos español, joder. Entonces, como soy español, pues, esto tiene que estar arreglado. Entonces, temos creado unha xeración de, porque os ves, e sobre todo nas redes sociales, os ves, ¿no? É dicir, xente que, bueno, yo como soy español, pues, eu teño asegurado unha serie de cosas que non me están proveyendo, ¿no? Y además, como soy español y soy hombre, che, más todavía, efectivamente, más todavía. ¿Qué coño se cree mi hermana? Joder. Claro, se eu tuvera ahora mismo 18, 19 anos, pues seguramente tamén alguna vez botaría de menos cando eu tiña 18, 19 anos e era o rei da casa. E andaba a miña nai atrás miña, miña irmá atrás miña. Ai, o neno, onde está? Ai, o neno. Claro. ¿No? Entonces, ese é un elemento, é dicir, é unha xente que polas razóns que é un fenómeno moi complexo, non vamos a analizar, que tiña unhas expectativas de mi vida va a ser así porque he nacido en un país que se llama España y soy español, y no está siendo como yo pensaba, y la culpa es del migrante, la culpa es de los catalanes, la culpa es de Pedro Sánchez, la culpa es de todo Dios menos mía. Dos, a crisis que se nos olvida do Partido Popular. O sea, a razón que explica a irrupción de Vox é que o Partido Popular entra en crisis, non sei se se acordan. Rajoy dimite, tenemos aquel, sale Pablo Casado, o Congreso aquel a corrupción. Es decir, nunca se preguntaron por qué en Galicia non hai Vox a nivel institucional. Non é porque non hai a xente de extrema dereita en Galicia, que mira que hai, sino porque aquí o Partido Popular non entrou en crise. O PPDG non entrou en crise. Bueno, polo que sea, pero non entrou en crise. Non entrou en crise en termos orgánicos, entón non sabreu os espacios. E despois, eu creo que é evidente que todo o asunto do procés pues, generou tamén unha reacción. Bueno, ¿hay el más que quiera preguntar? Xan. ¿Qué porcentaje te parece que hay mayor influencia de la justicia en la política en España que en otros países europeos? Buena pregunta. O Poder Xudicial é o único poder do Estado español no que non houve transición. Houve transición no Poder Legislativo e houve unha renovación brutal de representantes públicos, é dicir, toda unha élite política sustituída por unha élite moitísimo máis plural, máis diversa ideolóxicamente, con diferentes extraccións socioeconómicas. A administración española, o sea, o Poder Executivo, sufre tamén unha renovación brutal, tanto na administración do Estado como, sobre todo, o gran motor democratizador de España, que son as administracións autonómicas, administracións novas, onde entra un montón de xente que pasa a desempeñar funcións administrativas e funcións executivas por primeira vez, con extraccións diferentes, lenguas diferentes. Na xustiza non. Na xustiza non. Non se pode reparar eso. Sí, pero necesitamos unha reforma institucional, necesitamos unha reforma constitucional, necesitamos que os principais partidos teñan a vontade de... Pero claro, si tú pensas que, bueno, cuando gobierne yo, me viene bien que la justicia esté así, porque la puedo mangonear y utilizar. Claro, si estás instalado nesa idea, te pasa lo que le está pasando ahora al Partido Socialista, que tuvo a oportunidade de reformar a xustiza e preferiu non reformala, ¿no? Entón, a influencia é dicir, temos un dos poderes do Estado que funciona cunha, vou ser suave, cunha calidade democrática discutible. Moi discutible. Cun os hábitos democráticos moi discutibles.
y con un sentido corporativo que colisiona directamente con cualquier valor democrático, que es primero somos nosotros los jueces y después el resto de la humanidad. Y si hay que matar a alguien para proteger a otro juez, se le mata e a tomar por culo. Entón, claro, cando tes no corazón un dos tres poderes do Estado non fixo a transformación cultural que necesitaba, non fixo a transformación xeracional que necesitaba, e a extracción da maior parte dos membros desa carreira sigue sendo a mesma que era fai 50, 60, 70 anos, temos o que temos. Que os xuíces que fai 20 ou 30 anos nos parecen ultraconservadores, comparados con moitos dos xuízos novos que están entrando agora, son de centro-dereita. E os fiscais que antes nos parecían de extrema derecha, comparados ca chavalada que está entrando agora, son de centro-izquierda. Madre mía. Entón, isto non vai mellorar, isto vai ir a peor. Por qué? Porque, ademais, han descoberto que non só poden facer política, sino que se lles aplaude por eso. É dicir, unha das consecuencias máis nefastas que xurdeu do Procés, sin entrar a debatir a fondo o tema, porque iso é para outra conferencia, foi esta sensación que se instaurou nunha parte do que dice Juliana de Madrid DF, ¿no? E tamén nunha parte da opinión pública de que por tierra, mar e aire lo que hiciera falta, si ya que se cambia. Y si hay que dictar una sentencia donde, si hago así, ya me pueden condenar por sedición, se dicta la sentencia, toma por culo. Entonces, claro, una vez que descubres que esto vale para el independentismo y todo el mundo te aplaude, joder, el siguiente, Pedro Sánchez. Igual que acabamos con el independentismo, vamos a acabar con el sanchismo a golpe de sentencia y a golpe de procedimiento. Claro, el problema que eso no va a parar. Porque moita xente dice, bueno, cando goberna o PP, eso se para. No. Una vez que descubres que tienes poder, una vez que descubres que tes poder y que estás blindado, nadie renuncia voluntariamente a exercer ese poder, ninguén. Entonces tenemos un problema realmente muy serio. Tenemos un problema gravísimo. Gravísimo. Xan. Pode de menos no seu discurso o análise de como influe a situación exterior no Estado, es decir, non é só o interior do Estado, como influe a Unión Europea ou como influe potencias como Estados Unidos. Bueno, fixe unha mención ao principio, non? Esta idea de que era unha ola internacional de extrema dereita que nos iba a barrer e que viña, non? E, bueno, e parte do que está pasando a Vox é que Vox basicamente é unha franquicia, é como un McDonald's. O sea, non ten políticas propias nin ten proxecto propio, e o que fai é importar ideas desa franquicia universal que é a extrema dereita. Isto o podemos chamar, o que en ciencia política ahora chamamos o neopopulismo de dereita, que ten unha serie de ideas moi básicas. O plan sempre o mismo, non? Primeiro se cuestiona as reglas democráticas, que, se recordan, según yo vou contando o plan, ustedes pensen en Donald Trump. Primero se cuestionan as reglas democráticas, el resultado electoral, me han robado las elecciones, los demócratas son unos tramposos, no sé si les suena. Claro. Algo que escuchamos aquí regularmente. Totalmente. Segunda pata do plan, mi competidor político no es un adversario, ni siquiera es un enemigo, es una amenaza. Y como tal amenaza, es una amenaza para mí, para mi familia, para los míos, para mis creencias, y como tal amenaza tengo derecho a defenderme legítimamente por cualquier medio necesario. No sé si vieron onte o este señor que ten o cerebro estropeado polos anabolizantes, o de Dani Desocupa, ca reportera de Televisión Española. Telemierda. Y no te contesto. ¿Por qué? Porque se está defendiendo. Porque la agresora es ella. Claro. La amenaza es la reportera de televisión que le va a hacer una pregunta. Y él lo único que hace es defenderse. Claro. Como un hombre, joder.
Eso sí. Entonces, como o que non pensa como a min e o competidor político é unha amenaza, pois calquer medio legítimo para defenderme. Por tierra, mar e aire. Terceiro paso, que xa estamos empezando a ver, esta entrevista de onte con Dani se ocupa en un exemplo, bueno, la legitimación de la violencia. Como es una amenaza, como es una amenaza, bueno, pues hay que dar una hostia, se le da. Porque se hace para defender, es en legítima defensa. E o estamos vendo, no caso dos Estados Unidos, vímoslo no Capitolio, pero aquí na política española o vemos todos os días nas redes sociales. A xente te insulta, pero porque te lo has buscado tú. E a xente se mete con tu nai, ca tua filla, e dice que ojalá venga un moro e viola de tu hija, porque la amenaza eres tú. Y el único que hace es defenderse. De ti que eres la amenaza. ¿Por qué? Porque me vas a llenar el barrio de gente de fuera, joder. Y finalmente, a cuarta estadio, que ahora Trump está en plena fase 4, que é cambiar o sistema, cambiar as normas, reinterpretalas para perseguir sistemáticamente os teus adversarios políticos. Bueno, eso é o que, en boa medida, está importando Vox. Y le iba muy bien, mientras a la franquicia madre le iba muy bien. Pero claro, cuando la franquicia madre empieza a tener problemas y a petardear, y Trump hace lo que hace, y Italia y Orbán pierde, bueno, pues claro, la cosa perde un pouco de pulo e perde un pouco de forza, non? Pero sendo relevante a política internacional que o é, e máis neste momento, por qué? Porque o mundo está intercomunicado e está interrelacionado, e contrariamente ao que pensábamos todos no arranque deste século, e solo John Gray con Falso Amanecer supo ver, que era que o proceso de globalización basado na democracia capitalista non llevaba a un gran mundo feliz de libre comercio, sino que llevaba a esto, a regiones encerradas en sí mismas, a una vuelta al proteccionismo económico y a un uso del poder militar para garantizar tu espacio de influencia. Isto escribe no John Gray no ano 1999, Falso Amanecer se chama, e agora eu leíno naquela época e a verdad, decías tú, hombre, pode que pase, pero parecía raro, ¿no? Porque íbamos todos por el camino del fin de la historia, de todo aquello, ¿no? Claro, ahora relees ese libro y dices, joder, ¿cómo lo vio? Porque es exactamente eso lo que está pasando, ¿no? Siendo eso relevante, si alguén en España cree que vai ganar unha selección solo ca política internacional, se equivoca. É algo que axuda, e que che pode axudar a crear un contexto, a crear un discurso, a construir un relato. Pero, cando vayamos a votar, o día que vayamos a votar, son sobre todo os asuntos de política doméstica e as ofertas sobre política doméstica e tal, o que vai determinar o resultado electoral. É unha ferramenta que é útil, é un apoio. A posición internacional, a posición neste momento que ten España e sobre todo a proxección que ten Sánchez, lle axuda, sí. Lle pode axudar a ganar unha selección, sin duda. Lle pode axudar a reconstruir unha parte do relato tal e non sei que, e que a esquerda se identifique con un presidente que é capaz de plantarse delante de Trump, plantarse delante del outro, tal. Pero solo con eso non chega. Tú, perdona. Nada, que yo digo, ¿cómo nos podemos curar ante esos políticos que hacen lo que les da la gana? Por ejemplo, el Abascal, que te insulta, que siempre es un enemigo. ¿Cómo podemos curar? Hay que callar. No, pero tampouco é que deixarse arrastrar. No, o que temos que aprender, o que temos é unha forma nova de facer política e unha forma nova de plantexar o debate, e o que tens que aprender a contrarrestalo, e tens que aprender a contrarrestalo con argumentos, con datos, con moita proba e error, pero hai dous errores que non se deben cometer nunca. Uno, ignorarlo e dicir, bueno, si hago como que non está, va a desaparecer. No va a desaparecer. E dous, confrontalo nos seus mismos termos. É dicir, se ele se plantea un debate nos términos que plantea, de tal, bueno, tú tens que intentar levar o debate noutra dirección. Pero é que non hai outra maneira, que
a política sempre foi así. É dicir, xente que... Xente... Bueno, bueno. Bueno. Sí. E antes daba medo, non? Sí, pero non... Pero de verdad que ese non é o problema, O problema é que mentras a extrema dereita ten un discurso claro, firme e contundente, te señala un culpable, te dice que esa es la solución, no da un paso atrás ni para tomar impulso, enfrente temos, por un lado, os partidos conservadores tradicionales europeos que intentan abrazarlos para intentar absorberlos e cando se dan conta son eles os absorbidos, que é o que está pasando a todos os partidos de centro-dereita en Europa, porque cando te abrazas a un tóxico, el tóxico te domina. E os partidos de esquerda, o sea, seamos claros. É dicir, a esquerda europea leva, dende a gran recesión, titubeando moitos temas. Ahora andamos todos moi escandalizados. Ai, la migración. Bueno, non sei se acordan, pero cando Angela Merkel propón a maior programa de integración de inmigrantes en Europa, se quedou sola. E os primeiros que saíron correndo foron os gobernos socialdemócratas. Porque, no fondo, moitos pensamos que yo jamás votaré a alguien que diga estas cosas de la gente de fuera. Pero estoy seguro que la mayoría de mis vecinos sí. Porque, no fondo, pensamos que ese discurso funciona. E como funciona, nos dá medo enfrentalo e confrontalo. Sí, Beatriz. Nadie me va a preguntar por Zapatero. Yo quería preguntarte. Perdón, Beatriz. Hola, quería hacerte dos reflexiones. Bueno, y una segunda pregunta. Vamos a ver, yo sí que estoy asustada. A mí me preocupa mucho el futuro. Esto me recuerda mucho a la Alemania nazi. Bueno, muy bien. También era un Indundi, Abascal es un Indundi. Llegó al poder por las urnas, no tenía una mayoría absoluta, pero cuando lo consiguió, cambió radicalmente toda la legislación. Los partidos dejaron de ser el único partido que podía optar a las elecciones era suyo, y a mí me da miedo. Me da miedo porque hace años declararte de extrema derecha, yo tengo 64 años y en mi juventud aquello era impensable, una vergüenza. Hoy presumen de ello. Y sí que hay mucha gente joven que presume, no sé si consciente o inconscientemente, porque además no tienen ni idea de lo que era la dictadura, pero ellos son de extrema derecha y presumen. Entonces yo sí tengo miedo, a mí me da miedo el futuro. Y después, te quería preguntar, yo te suelo seguir porque veo el programa de Xavi Fortes, veo el de Mentora y tal. ¿Por qué estás en contra de la propuesta de Rufián? Que a proposta de Rufián non me tomei o traballo de decidir se estaba a favor ou en contra aínda. A ver, si, ahora yo explico. A ver, con respecto ao de ter medo, é moi ben e moi sabio ter medo. Ahora, tamén, non estamos como na Alemania nazi. Eu sei que, porque no fondo o noso cerebro funciona así, ¿no? Cando nos enfrentamos a unha situación nova, buscamos cosas que teñamos vivido ou que coñezcamos que nos permitan recoñecer a situación, ¿no? Pero vamos, non estamos no 36, nin estamos no 39. Dicir, no ano, creo que foi de 86, o pai de Marine Le Pen estuvo a punto de ser presidente da República, en Francia. Y entonces él no iba contra los inmigrantes, iba contra los judíos. Estuvo no ano 86. Y solo una gran coalición de todos los partidos políticos franceses paró, fue cuando salió Mitterrand, y Le Pen fue lo que pasó a segunda volta, ¿no? Entonces este tipo de... suceden, y ten moito que ver coas etapas de crisis, pero as circunstancias, o momento, a distribución da riqueza, o tipo de estructura social, o grado de asentamento da cultura democrática dentro da poboación, fan que sexa unha situación que, non sei, ao meu xuicio non ten nada
de comparable. Donde se lle dou a razón? Que, efectivamente, os golpes de Estado xa non son como antes. Os golpes de Estado agora se caracterizan, son cosas máis ben máis graduales, máis de baixa intensidade, cambiamos unha norma aquí, acabamos con o Poder Judicial aquí, retrasamos las elecciones 6 meses porque non sei que máis, e eso sí hai que estar atento, hai que estar vigilante, ¿no? Entonces, eu entendo que teña medo, pero se usted cree que cando vostede e eu éramos novos non había xente de extrema dereita, nos equivocamos. Había moita. O que pasa que, bueno, o Partido Popular se amañou para recoller unha parte desa xente que non estaba entusiasmada, pero, bueno, lle valía o Partido Popular e outra xente se autosituaba fora do sistema, ¿no? Pero eso sempre existeu aí. E, con respecto á proposta de Rufián, é que non sei exactamente cal é. No, pero é que o problema non é... Vamos a ver, en España, o espacio á esquerda do PSOE, o problema o ten a esquerda española. O resto, non. A esquerda galega ten o BNG. A esquerda vasca ten Bildu. A esquerda catalana ten Esquerra. E al propio Rufián. Ahora a esquerda andaluza nos acaba de demostrar que si tes un candidato que en lugar de andar enfadado todo o día e encabronado con todo o mundo, pois fai un discurso un pouco máis alegre, pois a xente vai votar. É dicir, o problema o ten a esquerda española. E é un problema que generaron eles mismos. É dicir, a desunión na esquerda española non é un meteorito que caeu do ceo. É que levan 10 anos a hostias entre eles. Entonces, os mismos que levaron a ese espacio, a esa situación, non lo van a reconstruir. Ahora, no, vamos a volver a presentarnos todos juntos outra vez bajo las mismas siglas. ¿Para qué? Para facer o mismo que fixestedes no 23. E a los 2 meses, puerta, porque yo vine aquí para asegurarme X escaños e unha vez que los tengo, me piro. Entonces, eu non creo que sea unha cuestión de unidade, é unha cuestión de renovación. É unha cuestión de renovación. Cando se recuperou o BNG aquí? Cando se renovou? Cando Bildu foi capaz de medrar aínda máis? Cando se renovou? Por que Esquerra está como está? O mellor porque lle vai tocando renovarse un pouco. Cando se recuperou Adelante Andalucía? Cando se renovou. Entón, non creo que sea un problema de proposta de unidade ou non. Eu creo que é un problema de que hai toda unha xeración de dirixentes dese espacio que su tempo ya pasou. Tuveron su oportunidade, fixeron unhas cousas ben, outras as fixeron mal, rematadamente mal, e é o momento de... Entón, me parece que máis o problema da esquerda non, vamos a construir un artefacto para que non se pierda ningún voto. Porque iso non funciona así. Tens que presentar un proxecto, tens que presentar un... que é o que eu polo menos non lle escoito a Rufián. ¿No? E tampouco sei moi ben que é o que quere, sinceramente. Supoño que o iremos averiguando co paso dos días. Fernando, hai que estar atento a su cuenta de Instagram. Fernando. Una cuestión no para colocarte en precio. Más fuerte, más fuerte. Sí, voy a plantear a Antón una cuestión no para colocar un brete, sino porque me parece que es un tema pertinente, sobre todo cuando se junta tanta gente progresistas, izquierdas y preocupada con razón por esa amenaza de edificación gravísima que existe. Ya no estaremos en las búsquedas del 2036 y un proceso de nazificación acelerado, pero hay un peligro muy certo de absoluta debilitación y de desarme de tumbar planteamientos ideológicos y políticos básicos de la izquierda. Más grave incluso los éxitos electorales de las izquierdas. Sí. Oxi Aser sacou unha enquisa, sacou publicidade unha enquisa, donde despois de o 2014, que foi cando tuvo que abdicar o PLL Juan Carlos Rey de España, heredero do asesino Franco, por fin hai unha encuesta, se perdeu entonces unha gran oportunidade, pero hoxe sale unha enquisa... Pero ganamos un regatista, Sanxenxo. Hoxe saliu unha enquisa donde dice, se arremato a eso vou,
que o 50% da población se declara republicana. ¿Dónde queda a loita por a república en este debate? ¿Por qué non avanzamos nun proceso de unidade e convergencia republicana? E non de calquera república, sino unha república de fondo contido democrático e popular, que teña como objetivo precisamente tronzar esas desigualdades sistémicas que máis alá das alternancias electorales e de todos os debates onde nos marean, unos de máis calado, outros moi artificiales, non se trata a cuestión de fondo. Quen ten o poder económico, por que o gestiona como gestiona, e por que a maioría da población temos que seguir sendo súbditos non son da monarquía, sino do poder omnímodo do capital. Donde queda a loita por a república? Tan desmemoriados estamos. Durante moitos anos foi tamén un tema tabú homenaje ás vítimas do franquismo, que logramos que tivese un tema tabú. Eso rompía o consenso, nos levaba outra vez a guerra, abrindo as feridas, non sei que. E foi un tema non resolto que todavía da dictaduramente resolto. O impulso da sociedade obligou a que ese tema tabú estivera presente no debate. Que pasa coa república? Por que non está na situación candidata a esquerda para, ante grandes demandas, grandes... Bueno, esa é unha pregunta moi pertinente. Eu creo que aí confluyen varios factores. Primeiro, que moitos de nós fomos educados na idea de que la monarquía foi o que legitimou a democracia. Non olvides nunca que no pacto constitucional primeiro foi a monarquía e despois a Constitución. A Constitución do 78, unha das características que ten a Constitución do 78 é que primeiro vai a monarquía e despois vai a Constitución. E é a monarquía que legitima o pacto constitucional. Entonces, de maneira máis ou menos consciente, moitísimos de nós fomos educados nesa idea de que é a monarquía a que fixo posible a democracia e a principal fonte de legitimación da democracia. Entonces, hai moita xente que non percibe contradicción entre monarquía e democracia, que é un elemento fundamental para suscitar o debate republicano. Entón, se moitos de nós fomos educados de maneira máis ou menos consciente nesa idea de que foi a monarquía lo que posibilitou a democracia, pois é un conflito que non queres plantexar. Segundo, eu creo que nos ninguén lle gusta embarcarse en batallas que sabes que están perdidas, non? Entón, neste momento no que non hai unha posibilidade de reforma constitucional nin a corto, nin a medio, nin a longo prazo, todas as batallas políticas nas que estamos liados están, sobre todo, dentro do marco actual, non se cuestiona. Por qué? Porque todos sabemos que é imposible neste momento co actual reparto de forzas, da igual o resultado electoral. É imposible con un goberno de esquerdas, é imposible con un goberno do PSOE e vai ser imposible con un goberno do PP, non? E pois eu creo que hai que recoñecerlle mérito a Felipe VI, sinceramente. Eu creo que colleu unha situación dificilísima e eu creo que pouco a pouco foi restablecendo unha parte da legitimidade que tiña perdido o seu pai, sobre todo na última década, non? E máis alá do asunto de que todavía nos deu unha explicación por lo del patrimonio de su padre, que eso non se pode despachar con un comunicado o día siguiente de que nos encerraran a todos polo COVID, que esa é outra cosa que non dixe na primeira trama da conferencia. Todo isto que lles contei da conectar cunha pandemia polo medio. Sí, é verdade. E pouco a pouco eu creo que foi con errores graves, como o discurso aquel famoso do 3 de outubro, cando Cataluña, pero con acertos moi... Eu que non son sospeitoso de ser monárquico, eu o mensaxe deste Nadal o firmo perfectamente. E me parece que foi unha mensaxe, moitas das cousas que está dicindo e facendo, por exemplo, todo o que ten que ver ca conquista, o que dixo sobre México. Esa propia institución eu creo que tamén pasou de ser un problema a convertirse nunha solución para moita xente outra vez. Entón me parece que neste momento, como dicen os cursos, non se dan as condiciones para... O cal non quere dicir que non se vayan a dar. Houve efectivamente unha ventana de oportunidade, pero non. Ninguno de los principales partidos tenía interés ninguno en abrirla. ¿Alguien más? Hay Yo una sé. allí. ¿Quién Una dijo chica yo? allí. Bueno, tú. Una pregunta.
o a mí me da la impresión, que tanto el PP como Vox tienen adoctrinadas, porque es así, a la juventud, que se preparan, o lo que van como en toda España en todos los sitios, y a nosotros nos cuesta atraer a la juventud, da igual que subas el sueldo, el SMI, que des ayuda a la vivienda, que desgraves el alquiler a los 30, que les des pagas para cultura. Da exactamente igual. ¿Qué deberíamos hacer toda la izquierda progresista, independientemente de que se una o no, para combatir a todo el adoctrinamiento que tiene la derecha? Bueno, que eu discuto a premisa, non? Eu non creo que teñamos unha xuventude moito máis conservadora que tiñamos fai 10 anos ou fai 20 anos. Eu fixen Dereito en Santiago nos anos 80 e estaba a facultade cheo de xente que eu fixen Dereito nos anos 80 en Santiago e estaba a facultade cheo de xente que levaba, vamos a ver, máis banderas de España que na Comunidade de Madrid. Había polos pasillos da facultade, non? Eu non creo que o que sí houve durante moito tempo un discurso de que la juventud vota a extrema derecha, que era, joder, todos los días en algún periódico, en alguna radio, había unha encuesta que decía que tal e que non sei que, e que a xente nova era moito máis conservadora, etcétera, etcétera. A ver, hai unha cosa que é evidente. A xuventude, por definición, e unha parte importante da xuventude, por definición, tende a contestar ao poder establecido en cada momento. É dicir, gobernos de esquerdas, pais de esquerdas, con máis frecuencia da que les gustaría, teñen fillos de dereitas. E pais de dereitas, con máis frecuencia da que les gustaría, teñen fillos de esquerdas. É algo natural. É dicir, desafiar a autoridade, a desafías non porque sea de dereita ou porque sea de esquerda, a desafías porque é autoridade. E tes 18, 19 anos e algo te impulsa a desafiar os límites que che queren establecer os que son máis vellos que ti e creen que teñen poder e tú queres demostrarles que non. Entonces, eso condiciona a parte o resultado. Segundo, evidentemente, se exterioriza máis, son moito máis... Se perdeu un pouco o medo de decir que son de extrema dereita e tal, sobre todo a raíz do proceso, pero se vas aos datos, mira, no último barómetro que presentamos na cadena SER, Vox xa non era a primeira opción entre os menores de 25 anos. Seguía sendo a primeira opción, que iso sí que é preocupante, entre os de 25 e 35 anos. Que iso sí que é outra cosa. Pero para mí eso ya no es juventud, sinceramente. ¿Alguén de 35 anos? Juventud, ya, bueno, juventud te ayudita. Pero xa é outro público. Son que? Nenos. Eu de verdade non creo que teñamos unha xuventude especialmente desmobilizada nin e o exemplo que puxe na charla me parece vital, o que pasou con Gaza. Os que pararon a volta ciclista e os que se movilizaron por todo o país era chavalada. Sí. De 20, de 21, de 25, de 30... Pero falabas dos anos 70 e non creo que xa que nos anos 70 ti pudieras ponerte na calle a chamarle a Franco fillo de puta, porque ibas para a cárcel. Sí. E agora fillo de puta ao presidente do gobierno... Pero ese é outro problema. Eso é outra cuestión. Eso non ten que ver ca xuventude. Siguen sendo, salen impunes. Sí. Siguen adoctrinados e salen impunes. Eu de verdade que non comparto ese análisis. Eu creo que temos unha xuventude que é fruto dunha circunstancia moi concreta, dun contexto moi concreto e que é tan plural como o resto dos tramos de idade. Se me apura bastante máis plural que, por exemplo, a xente que temos máis de 60 anos ou máis de 55 anos, que seguimos repartíndonos basicamente entre PP e PSOE. Entón, neste momento, bueno, a xuventude está fragmentada, claro, como está fragmentado o sistema político, claro. Entón, os que votamos máis veces nun sistema bipartidista, nos costa moito traballo quitarnos eso de encima. Pero un chaval que ahora ten 18 anos, que haya 4, 5, 6 partidos e que o resultado é lo que ha vivido en toda a súa experiencia democrática. O que para nosotros é unha normalidade, os que nos criamos
no bipartidismo. Para a miña filla, que ten 25 anos, é o normal. Para ela, sempre que votou nesa circunstancia. 3, 4 partidos, ninguno iba a tener unha maioría clara, resultados moi incertos. Entón, para eles é o normal. E polo tanto, se fragmentan, claro, se dividen. E a xente de Vox, xente do PP, xente do PSOE, que neste momento é a primeira forza entre os menores de 25 anos, collas a enquisa que collas, e xente de Sumar e de Podemos. Eu, de verdad que non son especialmente pesimista. Perdón, está pedida la palabra. José. ¿Quién dijo? Perdón. Aquí. José. No, perdón. Tiene la palabra el otro señor. Después te digo a ti. Fuerte. Eu, máis ou menos con isto, polo da educación, que opina de que o sistema educativo en toda España aínda teña os concertos, que é algo que penso que dereitiza a población. Despois, dentro desto entraría o da República, non? Penso que entraría a xuventude toda dentro do sistema educativo español non lle entra nos anos de educación obligatoria a historia de España dende o 34. Dramático. Sí, no, totalmente. Non podo estar máis un dos grandes motores da democracia en España despois do ano 78 foi a expansión da educación pública. A expansión da educación pública que se fixo cos gobernos de Felipe González. El outro Felipe González, no este, el outro. El bueno. E fixo naquel momento se multiplicou estou falando de memoria, ao mellor non son as cifras, pero para que se faga unha idea da magnitude. En 4 anos se multiplicou por 6 o investimento en construción de colexios públicos. E houve que facelo como se podía facer en aquel momento, que era pactando ca concertada. Por que? Porque había máis concertada que educación pública. No ano 80 había máis educación concertada que colegios públicos. Que a veces, que aquí parece que se nos olvida onde vimos. É dicir, aquí, moita xente pensa que España sempre foi como Francia. No. É dicir, nos anos 70, a rede potente era a privada. E a única maneira de expandir a pública sin que se genera un conflito enorme é acudir ao sistema da concertada. Entre outras cosas, porque tampouco tiñas capacidade para reemplazar todo o sistema privado cunha expansión da educación pública. Entón, eu entendo as condicións nas que se fixo e seguramente era a única maneira de facelo. O que non acabo de entender é por que nun momento determinado se parou. E se tiña que ter seguido non 100% unha rede pública. Usted quere educación privada? Pois se la paga. Entón, efectivamente, non podo estar máis de acordo. E que, efectivamente, en ningún sitio, que os indicadores son brutales. É dicir, o gran problema que temos nos indicadores educativos en España é precisamente ese. Esa separación entre público e privada. E que a rede pública se vai convertindo pouco a pouco nunha rede providencial que está para recoger todos os que non poden estar en la concertada ou en la privada. E depauperando cada vez. Pero bueno, eso non é máis que ver o que está pasando aquí, non é máis que ver o que está pasando en Madrid, pero non é máis que ver o que está pasando na universidade. Iso é o que está pasando na universidade e vai empezar a pasar en Galicia cando a banca va a súa primeira universidade. Pero es que ese es el modelo. El modelo de derecha española es ese. Hay una red pública para los que no pueden, que bueno, que los tenemos allí, y les ponemos una portería y un balón de baloncesto, y un señor que les haga manualidades, y que aprendan a leer y escribir, y a los 18 años a currar, a los 16 al mercado de trabajo. Y los de tal, pues ya tenemos nuestros. Y eso, efectivamente, creo que tenemos ahí un déficit que estamos pagando ahora.
E depois, en términos curriculares, é que eu non podo estar máis de acordo. É que unha das cosas que máis me asombra de dar clase na universidade é as caras que che poñen cando lle falas de Adolfo Suárez. Pero é que as caras que che poñen cando lle falas de Paco Vázquez. Ni puta idea de quen é Paco Vázquez. Que iso, hombre, non é tan importante como o Papa, pero casi. Entonces, o que che quero dizer? Por qué? Porque un dos pactos non escritos da transición es que la historia de España acaba cuando empieza el siglo XX. Con el 98. Y un poquito ahí de años 20 y tal, y la generación del 27, pero murieron todos de accidente. O sea, no... Y además eran todos muy amigos. José Antonio Primo de Rivera era amigo de todos. De todo. Lorca, tal, bueno, compañeros de farra todas las putas noches. ¿Entiendes? Y claro, tenemos un problema, claro. Porque empiezas a decir todas estas cosas. Entonces, claro, a xente lle vendes un pasado inventado, un pasado glorioso inventado, que moitos deles non son capaces de verificar, porque tampouco nadie les ha explicado. ¿Por qué? Porque no, si nos ponemos a explicar eso, seguro que va a haber lío en el colegio. Y eso a extrema dereita o aprendeu moi ben, e agora o ten convertido nunha forma. Intenta tú nun colexio explicar isto. A ver, Sí, pero non se respeta. Non, hai unha lei que proíbe falarse, bueno, ir falar nun centro escolar. Sí. Como é a lei? Sí. Que non se pode falar nin de cousas nin pa un lado nin pa outro nun centro político. Por exemplo, o de Palestina, os centros escolares non querían facer actos en favor do dicindo que existe un xudeu. Home, entendo que digas que non estamos na época do 36. Non é a época do 36, pero dende o 36 penso que é o momento que eu penso, digo igual que pensas ti. A ver, vamos a ver. É o momento que a democracia e o sistema capitalista está chegando a un nivel tan exagerado como pero eu vou a cosas máis básicas. Igual que nos explican los Borbones y los Austrias y la guerra de la independencia y tal, pues alguén terá que explicar, porque si non, os chavales non nacen aprendidos. Pues alguén terá que explicarle aos nosos chavales que hubo unha guerra civil, que había una cosa que se llamaba República, que aprobó una constitución, que en esa constitución se decía pim, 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 que hubo un alzamiento militar, que después vinieron 40 años de una dictadura, que Franco no fundó la seguridad social, que no había sanidad pública para todos, y que as cotizacións a seguridade social con Franco non che garantizaba ningún dereito. Era o que financiaba o Estado, porque non había estructura fiscal. Cando Franco morre, que se acaba de implantar algo parecido ao imposto da renta, aquel ano pagaron ese imposto en España 72.000 personas. 72.000 pringaos que non se pudieron escapar, non sei moi bien por qué. Entonces, eso sí, eso era o que se tiene que estar enseñando. Pero es que eso no es debatible, eso no es si estás a favor de un bando o otro, eso es historia, esos son datos. Eso son evidencias. Dicirle que cando Franco morre, en España a inflación era doble dígito. Teníamos unha inflación como a da Argentina, estado corralito. E teníamos unha tasa de paro brutal. E que se houve caída de recuperación económica foi gracias a que un tercio da población se tuvo que ir. Fora. Fora. É como agora, eu, cando escoito na Xunta, estamos mellorando moito a ratio nas escolas. Non. O que non hai é nenos, joder. Eu che dice como se fora mérito del, como se fora o conselleiro poñéndonos con dos a todos pola noite para que non tal. Entón, agora temos unha ratio de 20 alumnos por aula. E tú, joder, por que non hai nenos, coño? Claro. No, perdón. No, mira, perdeu o sentido.
Solo te iba a decir que as primeiras eleccións que houve democráticas, eu xa votei. Xustiño polos pelos por 2 meses, pero xa votei. É máis vello que a mí. E había un lote de partidos, pero un lote, non era 3 partidos. Xa me sei. Aquilo era unha tontería. Si aquí estamos descubrindo, mira, Espera, aquí porque estamos pidió la descubrindo a palabra la pólvora señora, todos los putos después días. va. Mira, hai unha cousa. Perdona, si podemos ir a la pregunta, mejor. Son 3 cousas que van a ser moi expertas. Bueno, por favor. Vale, las independientes, son de filosofía, papá. Mira, memoria histórica, non a podemos olvidar. República, pues, ben, Palestina, resulta que los públicos celebraron o día do xenocidio judeo e de Palestina nada, los públicos, e no centro estuvo Ferrer, vale? E logo, eu sou de 64, meus pais non podían estudiar, todos, e querían que mi irmán e eu estudiáramos. Agora, con a historia da privada, eu soy da compañía, os fillos e as fillas dos traballadores, FP, que van a conseguir traballo antes, vale? Pero es que estamos volvendo atrás. Nos están comendo, non quero ser pesimista, pero a memoria histórica non a debemos olvidar. Non loitemos por unha república. Están nas cunetas. E doe. A nosa aceleración doe, porque non lo olvidamos. Todo o mundo vivimos. Bueno, vamos a ver. Bueno, gracias, Antón, e gracias, Rafa. A ver, Señor, unha preguntinha. O xuez Peinado, por que está tan cabreado co goberno? que dicho sea de paso, te denunció a ti, ¿no? Bueno, eu aquí podo falar con autoridade porque teño a honra de ter, non vou a decir demandado porque non me demandou, porque para poder presentar unha querella por inxurias e calumnias hai que facer antes un acto de, hai que presentar un acto de conciliación voluntaria, que é un escrito que lle podes mandar ao xuiz tú mismo, non tens que ter representación legal, e iso yo trasladan a outra parte, e a outra parte pois pode presentarse ou non e dicir si concilias ou non concilias, que foi o que me chegou. O sea, un documento civil que é un acto de xurisdicción voluntaria, que non ten coste ningún e que lle fixe unha destas abogadas que anda por Twitter salvando España e a democracia, e desde entonces non volví a saber nada, o que non quere decir que ao mellor mañá me cae unha querella, non? Hoxe falaba cun amigo que teño que é magistrado do contencioso administrativo e lle contaba que acababa de estar con unha compañera que estuvera nos xulgados da Plaza de Castilla en Comisión de Servicios fai 2 anos e que nunha destas lle presentaron a Peinado e que Peinado, hola, soy el juez Peinado, soy el hombre que va a hacer caer a Pedro Sánchez. Non sei se é verdad ou non, pero me dá a sensación de que algo de eso hai. Sendo verdad que algo de eso hai, eu creo que Peinado é simplemente un instrumento en manos de creo que é a Sala Segunda do Tribunal da Audiencia Provincial de Madrid, que é a que lle tumbou unha parte dos autos, porque era non tumbar eso era prevaricación directamente, pero si mantuvo viva parte da instrucción. E que ahora mismo eu creo que é o que alenta todo o que está facendo Peinado. Sin esa guía, o xuez Peinado non tería chegado onde chegou, porque seguramente sea o xuiz máis burro e máis ignorante e máis incompetente da historia da xudicatura española. E iso é dicir moito, porque hai un duelo de titanes de la hostia. Hai unha Champions League de incompetencia. Entón, tamén non desgotes que unha parte teña que ver, bueno, ca súa propia incompetencia e súa propia incapacidade.
Pero vamos, que hai, a ver, que hai unha operación. O sea, que hai unha parte da xudicatura que cree que su trabajo es derribar a este gobierno, yo creo que es indiscutible. Y que hai lofer, yo creo que es... Pero non é da hora. Con Felipe xa había lofer. E se non, home, o pobre xa non lle podemos preguntar porque morreu, pero pregúntenlle a Polanco, o doño de se hai lofer ou non hai lofer. E con Zapatero, porque non... Moito por non... Pero tamén se intentou pola vía da... Non nos acorda a Operación Faisán, e vamos a ver se metemos en la cárcel a Rubalcaba, que le andaba pasando, que le chivaba a los de Ribatasuna para que se escaparan de la red. De toda a vida. E ten que ver co que falamos antes do poder xudicial, ¿no? E despois, outra cosa que me decía, este creo que é de Palencia ou de Segovia, un sitio estos exóticos, ¿no? Burgos ou algo peor incluso, Guadalajara ou... E entonces que dice, por lo visto na terra onde él teño unha maneira de chamale, que os da súa casa, os da súa familia, creo que como que non recordo a palabra, é como avinagrao, pero en burgalés ou como coño se tal. Entonces, a mí non máis que verlle a cara, non? Pero bueno, por exemplo, o caso eu creo que o caso de Begoña Gómez é dicir, cando repasemos isto dentro de 10 anos, vamos a flipar. Todos. E nos vai parecer increíble que isto pasara. Nos vai parecer realmente increíble que isto, que o do irmão de Pedro Sánchez pasara, con independencia de que o irmão de Pedro Sánchez non é tan listo como Pedro Sánchez, está claro. Pero é increíble que un tío vai a ir a ser xulgado polo Tribunal Superior de Xusticia de Extremadura. El e o que era o candidato, que era diputado e tal, por un traballo que eran, canto eran, 45.000 euros un tipo que además ten currículum, ten... O sea, non é como Isabel Díaz Ayuso, o como lo de Toni Cantó e la Oficina del Español. E o de Begoña Gómez a mí que xa me parece absolutamente de todo é delirante. Todo é delirante. Pero é delirante a instrucción de peinado, son delirantes moitos dos autos dictados pola Sala Segunda, creo que é a segunda, sí, penal, Sala Segunda da Audiencia Provincial de Madrid, anulando unha parte de investigación, porque non había maneira de salvar, pero mantendo viva a potestad investigadora. E é alucinante o informe da UCO que conocimos onte. O informe da UCO de onte é que é para enchironalos a todos. É dicir, oiga, usted es un investigador. Usted no está para hacer teorías. Usted está para aportar hechos. Y los 3 hechos que aporta son los siguientes. A cátedra, que non é unha cátedra académica, que é o que se chama a cátedra de colaboración público-privada, que é un instrumento de transferencia. Begoña Gómez no es catedrática, catedrático soy yo, que estoy acreditado y voy a tener ahora una oposición y teño unha carrera académica. Pero a cátedra esa é algo que financian empresas, que sirve para organizar cousas e que lle sirve á universidade para ingresar cartos. É unha fonte de financiación da universidade. Se fixo todo de acordo coa lei. Segunda cuestión. Los ingresos de esta señora se corresponden con su actividad profesional y no hemos encontrado ni un euro de más. Y 3, el software es propiedad de la universidad. Esos son los 3 hechos que... Entonces, dices que esas 3 cosas son verdad, pero que aún así... ¿Cómo que aún así? ¿Qué más hay que...? Aún así es posible que pueda haber una apariencia de contratación para disfrazar un contrato de 12.000 euros a un proveedor de folletos o no sé qué hostias. Dice, oiga usted, señores de la UCO, viva la Guardia Civil, todos mis respetos para la Guardia Civil, pero es que no es su trabajo. Entonces,
na redacción do informe dice, nosotros lo ponemos, no tenemos pruebas, pero lo ponemos en el informe para que lo valore el juez. Ahora la policía se dedica a hacer hipótesis y decir, Mengano no mató a Zutano, lo hemos comprobado. Pero mire, señoría, a lo mejor lo podía haber matado. O mire, no informe da UCO é unha cosa que ainda é máis chamativa, que el software no se comercializó, que dices tú, ¿cómo se va a comercializar un software gratuito? Pero bueno, porque empezó la investigación judicial. ¿Qué dices tú? La tesis do informe de UCO é, si no hubiera habido la investigación de Peinado, a lo mejor el software se habría comercializado. Se lo dejo ahí, señor juez, por si lo quiere usted considerar. Entonces, ya, mira, Losada, ya sabemos que no has matado a Miguel Tellado. Pero en el informe vamos a poner que no lo has matado tú, pero simplemente porque no tuviste ocasión. Porque tú querías matarlo. É como de, xa que ninguén o pregunta por decir eu, é como de Zapatero. Es el líder invisible de una trama. Líder invisible. Me diré, eu creo que Zapatero ten moitas cosas que explicar, sobre todo porque lleva muchos años diciéndonos que él no hacía estas cosas, que los demás sí, pero que él no. E a mí é o que me importa, que o sea, eu creo que isto ten dúas dimensións, ¿no? A dimensión simbólica, sentimental, emotiva, que para mí é relevante neste momento, que hai moita xente que pensaba que Zapatero non era así, que só lo hacía Aznar. E este Felipe. Pero que Zapatero, ¿no? E iso que eu creo que estamos todos esperando, moitos aínda confiando en que haya una explicación. Ahora, si me preguntan por la cuestión xurídica, esta sí é unha investigación legítima. Hai indicios, sí. Esos indicios deben ser investigados, sí. Dende fora, hombre, hacían falta 32 empresas para isto. Ahora, tamén, o auto, que efectivamente é un auto xurídicamente construído e feito por un xuiz que non é Peinado, e que sabe lo que está haciendo, bueno, tamén fai determinados saltos no vacío que son difíciles de explicar. Por ejemplo, lo del líder invisible es una hipótesis, pero que os indicios que ten non a sosteñen, ¿no? A mí, por exemplo, me chama moito a atención que a UDEF dixera que la trama de la que era líder invisible Zapatero tiña dúas sedes, non? A oficina e o domicilio. E autoriza o rexistro da oficina, pero non autoriza o rexistro do domicilio. Que dices, hombre, se é unha trama e é invisible, é máis probable que encontremos cosas en el domicilio que en la oficina. Pero bueno. E pois eu creo que hai unha cosa que no auto non, que é moi cuestionable, ¿no? Que en que momento pasamos del $500,000 de comisión de Plus Ultra a los 4 millones que ha ingresado Zapatero. Eso es la comisión mágica. O xuiz está investigando a comisión de Plus Ultra. E, de feito, a conxelación de cuentas se limita a eso, o importe da comisión. Pero, si usted está investigando esa comisión, eso es lo que está investigando. No puede empezar a investigar todo lo que ha hecho Zapatero en los últimos... y sus hijas. Claro. Entonces, claro, hay un salto ahí, la investigación que no acaba de estar muy bien explicado, que es, oiga, ¿usted exactamente qué está investigando? Porque si es la comisión, y solo la comisión. No, es que voy a hacer una investigación general
sobre todo lo que ha hecho Zapatero y la familia Zapatero en los últimos 5 años. Eso tiene un nombre, se llama investigación prospectiva y está prohibido por la Constitución. No puedo ir a ver qué encuentro. Pero bueno, non é, o que lle está pasando a Zapatero non ten nada que ver co que lle está pasando a Begoña. Bueno, a mí me chama moitísima atención estos peritos que salen valorando. Hoxe en Antena 3 salía unha tipa, con todos os respetos pa tipa, como mínimo 10 millones de euros. Cunhas fotos de merda que fixo ali a policía, seguramente co teléfono, fotos de... Bueno, antes de terminar totalmente el acto, quiero pedir 2 cosas. Los compañeros de la directiva, por favor, de Foucault-Bougin, compañeros y compañeras, que se acerquen. Por favor, todos y todas. Y luego vamos a hacer firmar a Antón el libro de oro de Foucault-Bougin. Yo firmé otro. No lo firmaste, ¿no? No. Ya estuvimos mirándolo con lupa. A mí esto se me da fatal, No va a dar tiempo a hacer otra pregunta. Sí no da tiempo. Sí agradecerles a todos. He visto unas caras que hace muchos años no había visto, no los veía y me agrada muchísimo. Compañeros que han venido de Mugardos, que han venido de Coruña. Muchísimas gracias. Y bueno, esperamos hacer otro acto que llene otra vez esta sala del Ateneo. Muchísimas gracias.